Eso. Estamos contra vos, os incendiarios. Somos o alumnado de terceiro de ESO de María Sarmiento. Somos rapaces e rapazas deportistas, amantes do baile, dos coches, conectados todo o día coa música, co WhatsApp, co Instagram. Queremos a nosa terra. Estamos orgullosos de vivir en Viveiro. Gústanos o Monte San Roque, o Solto de Retorta, coa Mori chantado, e estamos tristes e enuxados. Terra nai, raíz umbilical, seiva nutricia, sinto a horta poboada de unha esencia de fragatas. 500 gaiteiros, cantan de cara ao mar antigos himnos, bello país domeador de vento. Estamos contra os incendios, e contra vos, os incendiarios, e temos propostas para os poderes públicos. Gústanos a casa de árbore que temos en Celeiro. Gústanos vivir rodeados de árbores en o galdo. Gústanos facer sendeirismo polas pallaregas e coller a bici para subir ao penedo do Alto. Queremos ser inimigos mortais dos incendios. Non queremos máis cheiro queimado. Non queremos máis fornos crematorios de animais. Non queremos solucións finais para as árboles. Non queremos ríos cheos de feluz. Pechouse a noite arriba do cero. E eu non vi ainda a cor da miña amiga. Agora é cando un treme ten medo. Foi como se se caíra en unha cova. Antes era noite e era día. Agora é todo unha negrura lobo. Propoñemos e exiximos aos poderes públicos unha reforestación progresiva de todos os montes comunais confrontados aos autónomos e a obriga de poñer rodales destas especies onde haxa plantación de eucaliptos e piñeiros. E, finalmente, un plan para todos, o Concello de Porto Lume. Queremos ser inimigos mortais dos incendiarios, porque matan xente, porque arrasan coa natureza, porque nos roban o futuro. Os vivos rezan a cada hora o Pater Noster. Señor que estás nos ceos santificado, que és pan, trigo e leite e marmelada. Deixa caer frangullos do teu reino, pois estamos aí aquí comendo merda, a nosa propia merda soleada. Non nos deixes caer tanta miseria, tantas flechas, obuses e epidemias. Nós somos xente, Deus, non perdoamos. Fulmina para sempre os inimigos de Nantes que entre nós nos fulminemos. Señor Deus que alumea nas alturas, acórdate que embaixo hai feras cegas. Estamos contra vos, os incendiarios.